Fundación Iberdrola. Poñemos enerxía nas cousas que importan. Que tal? Como están? Moi boas tardes e sexan benvidos a este Somos Capaces. Hoxe, dende Muros, dende este club náutico no que nos atopamos, coñeceremos outra das actividades que realizan ao longo deste verán dende Kogami. Hoxe imos a navegar a bordo do veleiro Lion. O veleiro Lion foi un veleiro que foi incautado pola Audiencia Nacional e cedido en garda e custodia a unha asociación membro de Kogami, a Disbismur, pois para desenvolver a bordo do mesmo bautismos de mar. E hoxe o que toca, navegar a bordo do Lion. Ademais, tamén falaremos da importancia de facerse donante a día de hoxe a través da historia de Álvaro Lorenzo. Pero non se nos informa, por exemplo, de temas como xente que está en listas de espera, mortandade que hai desa xente precisamente que está en lista de espera esperando por un órgano. E eu entendo que a política da Organización Nacional de Trasplantes sexa dar boas noticias, pero creo que tamén a xente ten que estar informada do que implica donar e o que implica non recibir un órgano para unha persoa que está esperando. E tamén coñeceremos as dificultades de sacar o carné de conducir para persoas con mobilidade reducida. Que pasa? Que nese momento eu non coñecía a ninguna outra persona que como a min estuveran nas mesmas circunstancias e o primeiro que me atopei era unha desinformación total sobre o tema. Decir, prácticamente nadie me sabía decir o que tiña que facer, que pasos tiña que dar. Entón empecé a facer unha ruta por autoescolas, preguntando sobre a miña situación, que tiña que facer. Todo isto e moito máis nestes Somos Capaces, así que xa o saben, tomen asento e acompáñenos. E comezamos estes Somos Capaces dende este club náutico de Muros para falar de actividades no mar. E para isto xa estamos na compañía de María Acuña, coordinadora das actividades de Lecer de Kogami. María, moi boas tardes. Moi boa tarde. Bueno, unha vez máis, o protagonista ao mar, os rapaces de Kogami. Contanos un poquinho en que consiste nesta ocasión esta actividade, María. Pois mira, hoxe imos a navegar a bordo do veleiro Lion. O veleiro Lion foi un veleiro que foi incautado pola Audiencia Nacional e cedido en garda e custodia a unha asociación membro de Kogami, a Disbismur, pois para desenvolver a bordo do mesmo bautismos de mar. E hoxe o que toca, navegar a bordo do Lion. Como pasan eles, os protagonistas, neste velero, por así decirlo? Que significa para eles esta actividade? Pois o Lion é unha forma de achegarse ao mar dunha forma recreativa, cunha tripulación moi implicada, entón para eles é unha actividade de lecer fantástica. Quenes son os protagonistas? De onde veñen o grupo de hoxe que estará aquí en Muros? Pois hoxe nos acompañan os usuarios de Adisbismur e con eles levamos realizando bautismos de mar dende o luns. Bueno, pois imos a ir a xunto deles porque creo que xa nos están acompañando, pero antes de nada dicir que temos aquí outros compañeros que se van de excursión hoxe, non? Xusto, hoxe todo o grupo que nos acompaña aquí vai a facer unha excursión pola vila e logo vai a vir a recibir o resto de participantes que se embarcan. Bueno, pois que desfruten moito desa excursión pola vila, ti e máis eu imos a navegar un ratiño. Vamos alá. Vamos. E antes de embarcar estamos na compañía do patrón deste barco, Ramón Acuña. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Bueno, contenos un pouquiño como se leva isto de navegar con estes tripulantes de Kogami, contenos. Pois dentro do placer que implica a navegación, o navegar con eles é un doble placer, porque estamos facendo o que verdadeiramente nos gusta, que é navegar, e despois estamos disfrutando da compañía deles que nos fan, desde logo, o verano moito máis gratificante.
Como se organiza con eles? É dicir, en que consiste esta navegación? Canto tempo dura aproximadamente? Nós temoslo planificado en 2 turnos, un de mañán e outro de tarde. Normalmente salimos, hoxe vamos un pouquiño retrasados por mor de esperar por todos un pouquiño, non? Pero normalmente o que facemos é salir ás 11 da mañán hasta as 2 da tarde, paramos para comer, hoxe vamos a ter o placer de comer con eles, estes días que estamos aquí estamos comendo con eles, e despois ás 4 da tarde volvemos a salir con outro grupo hasta as 7 da tarde. Esta é a planificación que temos así nos portos. Normalmente facemos de porto en porto, pero en esta ocasión estamos facendo nos portos bases, non? Aquí en Muros, Camariñas, Ares... Bueno, imagino que para vostedes será un placer e eles desfrutarán moito desta actividade, non? Home, eles disfrutan, pero eles son vellos conocidos, non xa é a quinto, sexto ano que vimos aquí, xa nos conocemos todos, eles xa nos conocen, non hai que preguntarlles o nombre porque eles xa de todos estes anos pois tenen unha relación moi boa con nós e disfrutamos con eles porque además nos explican os seus problemas, nos lle facemos tamén, bueno, pois facer estas 3 horiñas levadeiras, agradables e que disfruten. Cal é a función que eles realizan ao longo dese tempo de navegación? Bueno, pois hai de todo, non? Hai aqueles que son un pouco máis perezosiños e non están na vida contemplativa. A outros, pois, bueno, deixases que vayan no timón, enséñanselles a facer nudos, estáse falando con eles do placer de navegar, vaiselles explicando por onde estamos, a costa, en fin, son 3 horiñas que pasan enseguida. Bueno, Ramón, pois lle parece, nos estamos listos, embarcamos? Cando que irades. Vamos a ver. E xa estamos navegando neste barco, neste laión. Estamos agora na compañía dunha das monitoras deste grupo, Laura Fiuza. Moi boa tarde. Hola, boas tardes. Bueno, contanos un bunquiño, que significa para este grupo, que significa para vos unha actividade tan chula como esta, non? Pois para eles é unha experiencia porque moitos deles nunca montaran nun barco e nun yate como estes. E eles, van contentísimos. É unha experiencia pasar a tarde, a mañá por aquí. Se lle preguntaba antes un poquinho ao patrón como se organiza a mañá, pero contanos un poquinho como monitora como se organizan estas xornadas, non? Temos a un grupo aquí navegando e outro realizando excursións ao longo deste tempo, non? Sí, por grupos dividímolos, uns cuantos están aquí na embarcación e outros están por Muros ou paseando, ou xe van a unha iglesia, a unhas... Bueno, teñen como un tipo museo, sabes? Teñen unhas exposicións e claro, dividímolos. E despois pola tarde, pois ao revés, uns cuantos veñen no barco e outros van á playa San Francisco, a pasar a tarde tamén a comer e a estar por ali pola playa. Imagino que tendo en conta esta experiencia non terá ganas, non, de que se remate, pois por así decirlo, este tempo de navegación e de excursións que teñen ao longo desta semana aquí en Muros, non? Pois a verdad que non, para eles, sabes, encántalles ir de excursión, estar fora, porque cando se acabe a partir de mañá xa temos que ir de novo para o centro, e claro, sabes, é o cotidiano de todos os días, e con eles a eles disfrutan moitísimo con esta actividade. Bueno, pois que continúen disfrutando ao longo desta xornada que todavía les queda este día. Laura, moitísimas grazas por atendernos. Gracias a vos. Estamos agora na compañía do novo capitán Javi. Boas tardes. Boas. Bueno, como levamos o barco? Ben? Sí. Que significa para ti esta actividade? Gusta che isto de estar no mar? Sí. Sí. É divertido? Sí. Bueno, pois a continuar disfrutando moito do día, vale, Javi? Vale. Estamos agora na compañía de José María. José María, moi boas tardes. Gracias. Bueno, contame un pouquiño, que significa para ti esta actividade? Que che parece esta actividade de estar no mar? Bien, bastante bien. Por que che gusta? A ver, que é o que máis che gusta de todo? De todo, de excursión e de todo. Bueno, disfrutamos de todo un pouco, non? Vamos a disfrutar de todo. E unha vez que estamos no barco, contame ti un pouquiño o que realizades ao longo da mañá. Ti que fas? Dar un paseo.
E ademais de dar un paseo, tamén levamos os mandos e facemos algo máis ou non? É San Francisco, Imos ata ali. sí. Hasta ali. Bueno, e ademais de todo iso, facemos algo... Axudamos o patrón do barco ou non o axudamos? Vai ser o patrón do barco. E de que xeito axudamos? Que facemos? De todo un pouco? Todo pouco. Moi ben, pois moitísimas gracias por atendernos. Muchísimas gracias a todos. E agora nosa compañeira Nieves. Nieves, moi boas tardes. Buenas tardes. Bueno, contame un pouquiño que significa para ti, o mesmo que lle he preguntado aos teus compañeiros esta actividade. A min de maravilla andar, nunca anduve na miña vida no mar. E polo menos tan siquiera vexo a ría do barco. Por lo tanto, valoramos moito esta actividade, non? Moito, moito. Moita, mas gustame moito a asociación e todo. Que temos unhas monitoras especiales, maravillosas. Todas elas. Bueno, contame un pouquiño, Nieves, que realizamos ao longo deste tempo de navegación, como o pasamos, que facemos? De maravilla, eu paso de maravilla, eu sentada porque eu non podo levar o barco, que igual embarranco nas pedras, e non pode ser. Pero os teus compañeros sí que levan o barco un anaquiño, non? Sí, os meus compañeros sí. Bueno, estamos 4 horas na mar, ni máis ni menos. Moito tempo, pero desfrutamos moito tamén. Moito tempo, aunque fora máis, xa logo, hai que disfrutar da vida. Moi ben, mentre se está no mundo. Pois moitísimas gracias por atendernos. De nada, gracias a vos por escutarnos. E seguimos agora, continuamos falando na compañía dunha monitora de Fátima Sendón. Fátima, moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, contanos un poquinho, se falábamos antes con unha das túas compañeiras, que significa para vos, para o centro, unha actividade destas características no mar? Pois a verdade é que para os usuarios son actividades moi divertidas porque salen do centro. Normalmente xa están todo o ano, aproveitamos a temporada de verán para facer excursións, saídas. E a verdade é que estes 3 días no yate para eles é unha gozada, porque disfrutan moitísimo do mar, encántalle. Claro, son cousas novas, son actividades novas, aunque xa repiten cada ano, pero bueno, que eles pasanlo moi ben. A verdade é que se puderan vir todos os días, pois aquí estarían todos os días. Fátima, que falábamos tamén coa compañeira, non? Volver ao centro imagino que custará un pouquiño despois destes 3 días de actividade, non, intensa? A verdade é que sí, además con este tempo que nos acompaña, pois meternos no centro, pois a verdade é que xa os monitores nos costa, imagínate a eles, que as salidas encantan e eles prefieren estar por aí que non metidos no centro. Como se organizan xa para rematar, Fátima, estas xornadas? Temos pola mañá saída no barco, o resto fan excursións, logo pola tarde temos tamén barco e o resto excursións tamén, non? Sí, pola mañán, mentras un grupo vimos no barco, outro grupo pois vai de visita por muros, ou hoxe, por exemplo, cadroulle de ir ver unha exposición que hai na iglesia, e outro grupo vimos no barco. Pola tarde, outro grupo diferente ao de pola mañán, pois tamén ven no barco, e outros vamos para a playa, para San Francisco. Pasamos ali unha tarde divertida, xogando, bañándonos e disfrutando con eles. E despois destes 3 días de moita actividade, a volta á realidade toca, non? Pois a verdade é que sí, costosa, pero bueno, hai que ir, non queda outra. Bueno, Fátima, pues moitísimas gracias por atendernos, un placer. A ti, gracias. E nos, co seu permiso, continuamos navegando dende este barco, dende o Lión, pero entrementres seguimos con máis contidos nestes Somos Capaces. De seguido, queremos presentarlles a historia de Álvaro Lorenzo, un mozo que obtivo unha discapacidade despois do trasplante pulmonar. De seguido queremos coñecer a súa historia e o importante que é a día de hoxe facerse donante de órganos. Adiante coa reportaxe con Álvaro Lorenzo. Álvaro Lorenzo é un mozo de 34 anos e hai 3 que lle detectaron a bronquiectasia. Trátase dunha enfermidade que debería ser diagnosticada na infancia. Sí, foi, bueno, a parte máis dura quizás foi o saber que durante todos eses anos unha enfermidade que sería perfectamente tratable, pois non foi atendida correctamente, non? Pero bueno, esa parte olvídala en canto che din que a única solución é realizar un trasplante. No momento no que lle falaron do trasplante bipulmonar, o que se debería someter
Álvaro asumiu ben a noticia, sabía que era a única solución ao seu problema. Bueno, a mí xa me avisaran porque faço unha serie de reunións antes coa coordinación de trasplantes no hospital e xa me avisaran de que tiña que estar disponible as 24 horas porque a chamada podería ser no primeiro mes como podería ser despois dun ano, 2 anos, nunca se sabe, eso, cando apareza o donante tens que estar disponible, se xa día ou se xa noite e, por tanto, acudir ao hospital. Entón, bueno, non estás alerta 24 horas porque non podes vivir así, pero estás atento e a min chegou unha chamada un domingo ás 9 da noite e a verdade é que fui bastante tranquilo ao hospital. O trasplante foi na Coruña. Despois da chamada do hospital, Álvaro lembra que todo aconteceu de maneira moi rápida. E máis ou menos ás 11 da noite xa me avisaron de que a cousa seguía para adiante e a partir de aí, pois... No seu caso, Álvaro tivo unha recuperación moi rápida e despois dese proceso, en decembro do 2014, comezou a súa relación con Kogami. Todo moi rápido, entras no operatorio e a partir de aí xa é todo moi rápido. De feito, o seguinte que recordo é despertar na sala de rehabilitación. Sobre o posoperatorio, Álvaro di que foi duro, pero soamente o principio. Porque ao principio, pois, despertas intubado, estás atado porque estás bastante sedado e non podes moverte, non podes quitarte, tes bastantes cables no corpo e entón, para non quitalos, pois tens que estar atado a unha cama, non te podes mover, tes moi limitados os movimentos, non podes comer todavía cousas sólidas, estás bastante limitado neses sentidos, pero bueno, foi bastante rápido, esa parte, a desintubación e o volver a comer, pois volveron pronto á normalidade e a partir de aí a recuperación xa é moi rápida, porque a partir de que podes comer e empezaste a mover e podes facer xa rehabilitación física, xa o desenvolvemento é moi rápido, moito máis rápido do que eu pensaba. No seu caso, Álvaro tivo unha recuperación moi rápida e despois dese proceso, en decembro do 2014, comezou a súa relación con Kogami. Chamáronme porque había unha persoa de baixa e había un posto que cubrir na área de movimento asociativo. Eu xa tiña unha experiencia neste ámbito anterior, traballara noutra entidade de acción social e bueno, contaron conmigo e aquí sigo ata o día de hoxe. Dende ese trasplante, o seu día a día é totalmente normal. A vida é absolutamente normal, o único que tes que tomar, porque o pulmón é o único órgano que ten contacto co exterior e, por tanto, tes que tomar as típicas precaucións de non estar preto de xente pois que teña infeccións, que teña gripes, lugares que poidan estar contaminados, non tomar determinadas comidas como carnes crúas, pescados crúos, verduras que non estén cociñadas, ese tipo de cousas, pero polo demais simplemente manter unha certa hixiene. No resto de cousas a vida é absolutamente normal, de feito mellor que a que levaba antes do trasplante. Como experiencia propia, Álvaro cree que a día de hoxe é moi importante estar informado sobre a doazón de órganos, que o principal na actualidade é promover dita información para que a persoa tome a decisión xusta e libre e sempre sabendo o que está facendo. Estamos informados en determinados aspectos, estamos informados sobre todo no que a Organización Nacional de Transplantes nos informa, que son fundamentalmente datos, pero se nos informa dos bons datos, xeralmente, se nos informa pois de récord de donantes, porque España é récord de donantes a nivel mundial, se nos informa pois do número de donantes por provincia, por comunidade, pero non se nos informa, por exemplo, de temas como pois xente que está en listas de espera, mortandade que hai desa xente precisamente que está en lista de espera esperando por un órgano. E eu entendo que a política da Organización Nacional de Transplantes é xa dar boas noticias, pero creo que tamén a xente ten que estar informada do que implica donar e o que implica non recibir un órgano para unha persoa que está esperando. Porque hai moita xente que está esperando un órgano e é normal sentir unha certa desesperación, non? Cando non recibes un órgano e entón a xente nota que lle falta información. Eu o que promovo é que se informe máis a xente de todos os aspectos, dos bons e dos malos.
Con esta mensaxe nos quedamos. Moitísimas grazas, Álvaro, por compartir a túa experiencia nestes Somos Capaces. Unha vez máis, moitísimas grazas, Álvaro, por compartir a túa historia con estes Somos Capaces. Seguimos dende este barco, dende este Lión, con máis asuntos. Agora, queremos falar do carné de conducir. Son moitos os mozos e mozas que ao longo desta época estival, que ao longo de verán e debido as boas notas do curso escolar aproveitan estes meses para sacar o carné de conducir, algo doado para eles. Non o é tanto para unha persoa con mobilidade reducida. As autoescolas para eles son escasas. Os vehículos que contan con mobilidade reducida para realizar as prácticas igual. Así que, de seguido, imos a coñecer todas as dificultades coas que se atopan a día de hoxe as persoas con mobilidade reducida para sacar o carné na seguinte historia. Facémolo na compañía de Rosana González. Hai 15 anos que Rosana decidiu sacarse o carné de conducir e contar cun vehículo propio e adaptado ás súas necesidades. O primeiro que se atopou foi desinformación sobre os vehículos adaptados para as persoas con discapacidade. Eu cando busquei a forma de sacar o carné de conducir, a verdad que foi máis ben porque iniciaba a miña andadura polo mercado laboral. A ver, é fundamental a hoxe en día e daquelas, porque a todo isto xa fai 15 anos, o feito de poder ter un carné de conducir. Que pasa? Que nese momento eu non coñecía a ninguna outra persona que como a min estuveran nas mesmas circunstancias, e o primeiro que me atopei era unha desinformación total sobre o tema. É dicir, prácticamente nadie me sabía decir o que tiña que facer, que pasos tiña que dar. Entón empecé a facer unha ruta por autoescolas, preguntando sobre a miña situación, que tiña que facer. O primeiro que fixo chegados a esta situación foi buscar unha persoa que se implicase coa súa situación. E me axudou, e incluso fixo de interlocutor con tráfico, vale? Para poder orientarme. Entón, bueno, a cuestión é que eu, pasiño a pasiño, o primeiro que fixen foi ir a un psicotécnico, non? Fui a un psicotécnico para que me valoraran e me dixeran que tipo de vehículo necesitaba eu. A ver, ben é dito que non me aclararon moito inicialmente, sí que me dixeron que necesitaba un vehículo adaptado, pero tampouco me falaron de que tipo de produto de apoio precisaba. Entón, bueno, eu coa miña valoración, co meu informe, o primeiro que fixen foi buscar un vehículo, porque o que si tiña claro é que sin vehículo propio non me podían examinar do carné de conducir. Rosana buscou e rebuscou e unha vez atopado o vehículo, acudiu con el a autoescola e acto seguido a un taller para realizar a adaptación. Vale. Realmente foi no taller onde me dixeron o que eu precisaba. Vale. Precisaba un telecomando que se chama, que é como un mando que vai por señal, non recordo, pero bueno, a cuestión é que necesitaba tamén un pomo. Vale. Entonces, deixei o vehículo e mentre eu preparaba a parte teórica do carné de conducir, deixei o vehículo para facer a adaptación. Que pasa? Eu non tiña claro naquel momento o custe desa inversión. A ver, sabía o que iba a ser por encima do que tiña previsto, pero, bueno, a ver, en total a adaptación debe rondar sobre uns 3.000 euros. O que pasa que naquel momento tampouco me dera conta que, ademais das adaptacións que necesitaba para as miñas necesidades, tamén precisaba adaptacións para facer as prácticas de condución. É dicir, necesitaba os pedais do profesor da autoescola, necesitaba un seguro para o vehículo, e necesitaba buenos espellos para o profesor tamén. Todo ela para ela un suma e sigue, pero pese a isto, adaptou o seu vehículo e comezou coas súas prácticas. Sacar o carné de conducir e mesmo ter un coche propio supón un custe e un esforzo bastante importante, vale? Para calquera persona, pero no meu colectivo, digamos que aínda máis, porque tes que contar con outros gastos que outras persoas non consideran, vale? Rosana ten moi claro que as axudas para os vehículos das persoas con discapacidade
son a día de hoxe escasas. E si é verdad que me parece moi injusto e sí que, a ver, me gustaría denunciar a situación de que, por exemplo, se eu preciso un coche novo ou nun momento determinado teño que cambiar de vehículo, eu non podo cambiar as adaptacións que teño nese vehículo para outro. Non se me permite e iso é algo que eu non entendo e me parece unha traba moi importante cando é un custe engadido para calquera persona que necesite algo así. A ver, ahora mismo axudas para facer adaptacións de vehículos, a ver, son moi limitadas. Coñecendo ahora mismo a única de Fundación 11, que é unha para a compra e adquisición de vehículo, é o mesmo, para a adaptación de vehículo, que é para o acceso ao emprego, co cual é unha adaptación que únicamente é para traballar. E, a ver, a verdade é que o vehículo empregase para moitísimas outras cousas. O igual cos recursos, tamén escasos. A ver, eu xa non me refiro exactamente ás axudas, pero, por exemplo, o que se comentaba fai un momento, o feito de poder levar unha adaptación dun vehículo a outro, que é algo que non se pode facer e que para min é incomprensible e que supón invertir outra vez de novo nun vehículo novo, pareceme algo que non é razoable neste momento. A ver, un vehículo é un recurso o que todos deberíamos poder optar. E depende moito das túas posibilidades o feito de poder dispoñar dele ou non. O contar cun coche propio cambiou a vida para Rosana. Imagínate, independencia, autonomía, poder desplazarme, poder ter unha vida social, poder viaxar, é dicir, cambia completamente a situación dunha persona. E como experiencia, esta conductora demanda que todas as persoas con discapacidade loiten pola posibilidade de ter acceso a un vehículo. Sí, sobre todo que loiten por a posibilidade de telo, que considero que toda persoa necesita esa oportunidade de poder acceder, que temos acceso, que se pode sacar o carné de conducir e que, bueno, sí que é verdad que supón un esforzo, unha inversión importante, pero que merece a pena. Con esta mensaxe nos quedamos. Moitas grazas, Rosana, por compartir a túa loita e a túa experiencia con este programa. Agardamos polo ben de todos que as axudas melloren, que as persoas con mobilidade reducida non teñan estes impedimentos e dificultades para sacalo o carné de conducir. Moitísimas grazas, Rosana, por compartir a túa historia con este Somos Capaces, un programa que xa temos que ir despedindo e facémolo dende este barco, dende o Lión. Sexan moi felices, lembren que voltamos o vindeiro mes con moita máis actualidade a nós. Soamente nos queda dar as grazas a todos os que compartiron as súas historias neste programa. Sexan felices, taloguiño a todos. Just go ahead now, and if you like to tell me, baby, just go ahead now, and if you wanna buy me flowers, just go ahead. Fundación Iberdrola. Poñemos enerxía nas cousas que importan.